Esta mañá presentábase en Noia a primeira das probas da Liga Galega de Andainas para este ano 2025. A cita, que terá lugar este vindeiro domingo 23 de febreiro, está organizada polo Club Trabandainas e forma parte tamén da Liga Ibérica de Sendeirismo. Esta actividade forma parte da terceira Liga de Senderismo, creada por a Federación Galega de Montañismo, e participamos varios clubs de todo Galicia, a fin de dar diversas actividades. Temos actividades de 25 km, de 50 e incluso unha de 100. Esta é unha proba que, bueno, pues empezamos hai uns cantos anos, eu tamén botei unha man algunha vez, sorprendeunos no seu momento, cando empezamos, a cantidad atractivo que ten e a cantidad de xente que se apunta a ela. E foi das primeiras que hubo aquí en Coruña desta distancia de 25 km. Eu creo que foi a primeira, A proba de dificultade media está dividida en dúas longitudes, unha de 25 km e outra de 15, con saída prevista ás 9 da mañá dende o Instituto de San Alberto. Sairemos de Noia ás 9 da mañá desde o Instituto Campo San Alberto e logo iremos en dirección a Central do Tambre, pasando por Liñallo, cerca de Liñallo, por Pastoriza, cerca de Nimo, por a Escola de Cornoas, pasaremos por a Central do Tambre, logo volveremos cerca de Castro Lampreiro e Mirou, e volveremos outra vez por o lado do polígono de Auga Levada para Noia. Dende o Concello, que tamén colabora coa proba, animan a participar nela, ben sexa na distancia longa de 25 como tamén na curta de 15. Dende o Concello animamos a todo mundo a que participe, aínda que non sexan deportistas de élite, porque se non contan con poder rematar os 25 km, pois teñen a opción de poder anotarse a andaina de 15, que é máis asequible a todos os participantes. As inscricións estarán abertas ata este xoves 20 de febreiro, a través da web de Cronocheck. Dende a organización agardan unha participación dunhas 700 persoas.